falar da Revolución Industrial desde o punto de vista social. Levamos insistindo desde principios de curso o paso do antigo réxime dunha sociedade estamental a unha sociedade de clases. A sociedade de clases realmente deuse con esta Revolución Industrial na que desapareceron aqueles estamentos e apareceron dúas clases sociais fundamentais, que foron a burguesía e o proletariado. A burguesía era unha clase moi amplia e basicamente eran os grandes propietarios das fábricas, dos negocios, etc. Tamén os aristócratas, os propietarios das terras, e tamén había unha burguesía máis, como veremos, máis baixa, media, que eran profesionais, abogados, militares, etc. E outra, incluso algo máis baixa, que se diferenciaba pouco do proletariado, que eran os tendeiros, etc. E o proletariado eran os obreiros das fábricas, aquelas persoas que non tiñan outra cousa, non tiñan ningún capital, e o único que tiñan era a forza das súas mans, por así decirlo, para traballar a cambio dun salario. Estas clases teóricamente eran grupos abertos nas que se podía nacer proletario e acabar sendo un gran burgués, e de algún caso houbo, pero non era o máis frecuente. E era unha sociedade bastante desigual. Imos saber un pouco, que é o que vos gusta a vos, como vivía toda esta xente nesta sociedade. Aquí temos un pouco a típica casa de bonecas de como vivía unha familia de alta media burguesía e veremosla en comparación con como vivía o proletariado. Esta alta burguesía, esta gran burguesía, como decíamos, estaba formada por os empresarios, por os banqueiros, por os grandes propietarios agrícolas, e era a nova clase dominante. Sustituiu a antigua aristocracia, a esa nobleza, como a clase social máis importante. De feito, o que fixeron foi un pouco fusionarse entre ambas. A aristocracia fusionouse con esa alta burguesía. Por debaixo deso estábamos, como decíamos, unha mediana burguesía, que eran profesionais, abogados, médicos, funcionarios, comerciantes, que non eran grandes propietarios, pero que vivían relativamente ben. E despois unha pequena burguesía, era eso, os tendeiros, os artesáns, etc., que tiñan as condicións de vida moi parecidas aos proletarios. Houve unha serie de valores, había unha serie de valores, digamos, desta burguesía, entre os cuales estaban esta exaltación da propiedade privada, eles eran propietarios e conseguiron, teóricamente, traballando, loitando, e valorábase moito o aforro como forma de crear nova riqueza. Se o aforro pode invertir, sacar un rendemento a ese capital, e tamén o traballo individual e a posibilidade de partir de abaixo e chegar a medrar na escala social. Falamos aquí de que aínda que era unha sociedade permeable na que se podía ascender e descender, realmente a xente procedía sempre das mesmas familias, as familias burguesas mandaban os seus fillos á universidade, formábanos e eles eran os que herdaban tamén estas grandes propiedades industriais, etc. E despois a outra clase social era o proletariado, a clase obreira, que era a man de obra que o único que tiña para vender era o seu traballo e vendía no mercado de traballo. En esta época, temos que ter en conta que non son as condicións como as que podemos ter hoxe en día, sino que non había unha legislación laboral que protexese as condicións de traballo dos traballadores, dos proletarios, dos asalariados, e tampouco había ningún tipo de cobertura. Por exemplo,
En caso de estar enfermo, pois non se cobraba, non había un seguro de vellez, que é unha pensión, que unha vez que te xubilaras, sino que, pois, cando eras vello, pois, dependías da túa familia, e cando non podías traballar por enfermidade, pois tamén dependías dos aforros teus, da túa familia, ou do que che puiteran axudar os compañeros a través de, como veremos, de unhas sociedades de socorros mutuos que se empezaron a crear para axudarse uns aos outros. Os obreiros, pois, vamos a poñer un vídeo aí que mostra, pois, as condicións de traballo nunha fábrica, pois estaban sometidos, pois, a unha disciplina laboral importante, había uns capazaces que castigaban, penalizaban, e podíase despedir en cualquier momento a cualquier traballador. Non había un despido libre, en caso de que, pois, un traballador non, a ollos do empresario, non funcionase ben ou se rebelase o que fose, pois era despedido inmediatamente. As xornadas laborais, pois, tamén eran longuísimas, falamos aí de 14 a 16 horas, pero como mínimo 12, non había días de descanso, e as condicións de traballo, pois, tamén eran moi deficientes en as fábricas, pois había continuos fumes, non había ventilación nas fábricas, etc. E os traballos e os salarios, pois, tamén eran moi pequenos. Traballaban tamén nenos e mulleres, aínda que tanto mulleres como nenos, pois, cobraban moito menos que os homes que facían traballos, pois, iguais ou parecidos. E, bueno, pois, estas condicións de vida, pois, en moitos casos, pois, eran bastante pésimas, e levaban, pois, tamén estes ambientes insalubres das fábricas levaban a enfermedades profesionais e tamén incluso, pois, a epidemias. E, como vos di aí, pois, a esperanza de vida destes obreiros, pois, era bastante baixa, e aos 50 anos, pois, unha persoa, pois, xa se consideraba casi un vello despois da vida de traballos e fatigas que levara traballando na industria. Aquí, pois, móstranos un pouco así idealizado tamén unha vivenda obreira, pois, donde aquí según estos, pois, alugaban todo, bueno, non sei o que alugaban ou non alugaban, pero que vivían en poucos metros, pois, en un montón, unha chea de persoas, en vivendas, pois, en zonas, pois, bastante mal ventiladas e bastante lúgubres. Entonces, pois, bueno, temos eso, unha gran burguesía que fai ostentación do seu nivel de vida, das súas ganancias, e por outro lado un proletariado que vive en moitos casos, pois, en condicións bastante miserables e sin ningún tipo de seguro e sin ningún tipo de garantía en caso de perder o seu traballo.